No fondo, capítulo 38. O bosque animado. Daquela de que xeito? Preguntei. Ti que crees? Respondiu Ramón mirándome en fite. Home, cos antecedentes de todos vós, seguramente se enganou o pobre e os metiu, non sei que dicirche, no seu propio maletín, dixen con retranca. Exacto! Dixo el como se descubrise a pólvora. A verdade é que era de esperar. Non pensarían en serio que o outro lles ia facer o traballo así como así, dixen. Ramón pareciu sorprenderse pola miña desconfianza do tal cómplice e ata chegou a dicirme que era moi mal pensada e que hai que escoitar cada cousa. Haberá que buscar o funcionario, dixo Ramón. Haberá, sí, dixen. Se saímos de aquí, desconfiou Ramón mirando de redor. A verdade é que non tiña nin idea de por onde andábamos. A marea estaba subindo e conducíanos cada vez máis cara ao interior do bosque. Por lóxica, tería que botarnos cara a terra firme, pero o único que víamos eran árbores e máis árbores. Cada vez a escuridade era maior e a auga chegaba máis ao calcañar. Canto máis vai subir? Preguntou Ramón mirando ao chan. Non teño gana de morrer afogado. Se puidera ver a hora diríache canto falta para que baixe, pero a verdade é que non teño nin idea. Non sei onde estamos, nin por onde sair. Dixen sen intención. Sen intención de dicilo, porque o que tiña na cabeza para dicir era algún chiste sobre o acojonado que estaba mirado que me saiu. Por sorte, a escuridade tampouco me deixaba verlle a cara, pero con aqueles suspiros fondos que daba, notábaselle que estaba ben cabreado. Por sorte tamén, el tampouco me vía o pescozo, senón xa me tiñas ganado que volo digo eu. Pois eu estou farto, dixo, así que vai buscando onde pasar a noite, que non ando máis, hostia. Isto último, dixo elevando o volume, sen disimulos, para que me fose caendo, que estaba moi cabreado. Pouco podía buscar, non se vía nada, case non sentía os pés, porque no ambiente facía calor, pero a auga estaba xeada, e levábamos un tempo andando en mollado, nin distinguía cando andaba en seco. El parou, como aos nenos cando din que non andan máis para que os leven en brazos. Non sei se era iso o que pretendía. A miña intención, desde logo, non era. En todo caso, ao revés. Cando atopes ao funcionario, que vas facer? Preguntei para distraelo, para cortar aquel silencio tenso. El non respondiu. Vin un claro. A luz da lúa deixaba ver unha especie de peñasco e fun cara a el. Non lle dixen nada, e en plan exploradora quería ver onde estábamos para soltarllo con naturalidade e non dar tanto a impresión de non ter nin idea como efectivamente non tiña. El veu detrás, sen respirar fondamente nin ruído. De feito, eu pensei que quedara abaixo. Coño, isto non é o dique de Abrigo, dixo Ramón detrás de min. Si que era, si. Estábamos nos peñascos do remate do dique de Abrigo. Fóramos andando polos pantaláns e o tecido das raíces das árbores. Imaxinaba. Ramón sentou caladiño, sen ningún reproche. Eu sentei ao seu carón. Non sei, dixo. Mireino sen saber de que falaba. Que non sei que farei cando atope o funcionario, dixo mirándome. Fastidiarte, porque non creo que che deas escrituras. O que non creo é que o atope. Tamén me extraña que María confiase nun calquera, é raro, dixo sen ganas. O que é raro é que non o pensasedes antes. Bueno, polo menos quedades ca pasta. Os que quededes, espetei resentida. El pasoume o brazo por enriba dos ombreiros e achegouse a min. Aínda estás enfadada? Deduciu sorrindo entre dentes. Nin lle respondín que se estaba enfadada, dicía o tío. Se o cabreo non mo impedise, planexaría ali mesmo como roubarlle os cartos de novo, a ver que tan ben lle sentaba a el. Neste mundo hai máis que cartos, dixo. Non lle dei dúas hostias porque tiña un brazo inmobilizado e co outro non lle chegaba onde pretendía. Eu miraba o de reollo, cabreada. El mirábame de fronte, achegouse un pouco máis.
Está bonita a noite, non? Dixo. Achegouse un pouco máis. A súa cara rozaba a miña. Eu mirábao de reollo.